amigas, este ano a Real Academia homenaxea as cantareiras, a esas mulleres que nos transmitiron as nosas raíces, a raíz da literatura popular de nai a fillas e que nos las transmitiron sobre todo nas cociñas. Os gaiteiros, aquí que estamos en terra de gaiteiros, sabemos que eran os que ían de aldea en aldea. As cantareiras, as pandereteiras, as mulleres quedaban na casa, eran as encargadas de transmitir na casa, de contar na casa. Este ano a Real Academia homenaxea, por un lado, a literatura popular, esa que ás veces quedaba esquecida dos estudos, e por un lado as mulleres, que moitas veces tamén quedamos un pouco esquecidas nos libros de historia. Benvidos, benvidas a Florenciada, pasade un gran día e deixovos co anfitrión, con Enrique Álvarez. Ai. Fai falta dicilo. Bueno, un ano máis a Florenciada volve a Córgomo. Sabéis que pasaron 2 anos e as mulleres de Córgomo non deixaron que amorecera a festa no pueblo, e o que fixeron é facer a feira durante estes 2 últimos anos. E de novo a Fundación Florencio, ahora xa por fin fundada a Floración, valga a redundancia, por fin a Fundación recolle o testigo e volvemos a facer a Florenciada. Recordáis un pouco de que ven o nome da Florenciada. Florenciada ocorriusenos porque parecíanos que era recoller o testigo de Florencio. Florencio, os anos que veu a Córgomo, cando estaba no pobo, o que facía é coller amigos e non tan amigos, que as mulleres estaban un pouco cabreadas porque eses amigos iban con ela á cova, iban con ela á bodega, e parece ser que tardaban máis do normal en volver. É normal, as covas en Córgomo teñen hasta 40 ou 40 e pico peldaños para chegar abaixo, así que é bastante normal de que tardaran en subir. Bueno, é importante para nós recordar eso, recordar a Florencio, e parecenos que a mellor maneira era volver a retomar a Florenciada. Quero decirvos que Córgomo é o pobo, ahora mismo, o pobo de Valdeorras que máis sona. É o pobo que máis sona. Por que? Por o viño, polo godello. O mellor godello do mundo onde está? En Valdeorras. O mellor godello de Valdeorras onde está? En Córgomo, en Córgomo. Pero hai máis cousas. A cultura é de Valdeorras, empeza en Córgomo. Por fin, cando chega a Florencio e dice que a cultura é o máis importante, o que nos une. Pero despois, máis tarde, perdonai un segundo, máis tarde chegaron unhos rapaces que dixeron que o deporte é moi importante. Cando se xunta o deporte e a cultura, perdón, cando se xunta o deporte e a cultura, somos invencibles. Así que sepáis, o Córgomo po ano que ven vai a volver subir. Subiu o ano pasado, po ano que ven volve a subir. Deporte, cultura, viño, témolo todo, temos Córgomo. Adiante, benvidos.